Teñamos dinero, ¿vale? Teñamos o proxecto, pero non fixéramos deberes. E deixaron pasar o tempo, e deixaron pasar o tempo, e deixaron pasar o tempo. E rematou o ano 2016 sin que estivese feita a urbanización. Entón, claro, agora hai que esperar a que se paga a liquidación, agora hai que esperar a todo un trámite administrativo, co cal non se libera o dinero hasta o mes de maio aproximadamente. Só dicen aquí nunha roda de prensa, dicen que o proxecto estaba absolutamente parado. Non está adxudicada a organización. Porque o grupo de goberno, a concellería, o concelleiro de urbanismo, non fixo o seu traballo. Deixou pasar o ano 2016 sin iniciar a tramitación da contratación e, polo tanto, sin resolver o contrato para que se faga a organización.